Varias semanas despois do inicio das negociacións entre o grupo de goberno, o Partido Popular, e o Partido Socialista, xa hai acordo. Estes últimos votarán a favor do documento orzamentario, o que permitirá poder aprobar os presupostos para este ano 2021, o que lle restan apenas 4 meses para o seu remate. Dende as filas socialistas sinalaron que non é o presuposto que eles desexarían, pero é o mellor que se pode dar a estas alturas do ano, e así non ter que traballar coas contas prorrogadas outro ano máis. O vindeiro luns está prevista a oficialización deste acordo, que permitirá sacar adiante un orzamento que ascende a uns 36 millóns de euros, dos cales ao redor de 15 dedicaránse a investimentos. Precisamente os compromisos están enfocados ao apartado dos investimentos, principalmente aqueles que teñen un carácter máis social. Nos encontramos con que estas propostas que nos presentamos ao equipo de goberno pois son recolleitas polo partido do goberno e entendemos que son necesidades pois que temos os ribeirenses, necesidades urxentes como son os bonos sociais, a asistencia á hostelería e familias necesitadas e que, tamén veñen causadas pola pandemia deste SARS-CoV-19, non? Ademais, no protocolo do acordo incluíronse tamén diversas actuacións que os socialistas, algunha delas, xa tiñan no seu programa de goberno, como é o caso do Museo do Mar, a Fundación Manuel Ayaso, a nova biblioteca, o Centro de Deportes Náuticos ou o traslado do Gaén, sen esquecer tampouco a execución do novo polígono industrial, entre outras. Aquí nosotros aceptamos llevar al presupuesto lo que es la obtención de un crédito puente, para poder pagar los terrenos que se van a expropiar. O sea, el Concello no puede vender algo que no es suyo. Entonces, para poder vender los terrenos a los diferentes industrias que intentan instalarse en el polígono, necesita ser previamente el propietario. Para ser el propietario hay que comprarlas y para comprarlas hay que tener dinero. Ese dinero se obtiene de un crédito. Nosotros estamos de acuerdo en esto y por eso lo incluimos en el presupuesto. O Partido Socialista foi o único grupo da oposición que recolleu o testemunho ofrecido polo grupo de goberno. As previsións do Executivo pasan por poder levalo a pleno para a súa aprobación o vindeiro 17 deste mesmo mes de setembro.